Buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Boas. ¿Qué tal? Ocupe o seu asento, por favor, para que o comandante poida despegar. Arre, carallo, ela se non despeja a ser culpa miña. Pois xa baixei 63 kilos, Baixoume moito o que é a teta, porque eu era de teta grande e agora desinflou. Señora. Pero ti sabes canto cheguei a pesar eu? Bótalle. Bótalle, bótalle. Quere sentarse dunha vez, señora? Pero eu séntome, pero eu vou pesar o mismo sentada que de pé. Canto pensas que cheguei a pesar eu? Na nosa familia sempre fomos de hueso ancho, sabes? Ocupe o seu asento, pídollo, por favor. Bueno, xa vou, arregara. Xa me sento aquí diante que así chego antes. Merdenta do carallo. Ah! Chica! Chica! Que non me interesa o seu peso, señora. No! Mire, é que o meu marido foi a orinar. É o que quere que lle faga? Que lla vaya a aguantar? Dijo pa que estés pendiente, porque el foi mexar unha vez e mexoulle por riba da cabeza aos chavales que cargan as maletas. Non se preocupe, señora. Os residuos do avión almacénanse nun depósito. Non hai problema. Ai, non, pois nós poden tiralo, que nós o mexo non queremos pa nada, Xa vis? Bueno, por fin, desde antes da pandemia, aforrando pa ir a Lanzarote. Sol, playa e panceta de desayuno. E o mellor é que eu non fixen nada. Organizou todo o meu santo marido. Podédelo creer, primeira vez na vida. Paco! Volando voy, volando vengo, por el camino. Bueno, allá vamos, al sol. Precioso avión de chapa, espero que esté ben de motor tamén, de chapa precioso, espectacular. Vámonos para lá. Desculpe. Non se deteña no pasillo. Nada, non se preocupe, vou para o meu asiento. Ocupe o asento, por É a favor. última, mexei a última vez na península, a siguiente vez xa vou mexar en Lanzarote. Ah, carallo, espera, que che poña a maleta arriba. Quédache aquí, acórdate. Ala, aí va, colliche pasillo, carallo. Vamos diante, así chegamos antes tamén, que ahora atrás. Non querías ventanilla, ti? Sí, señor, aquí estamos, sí, señor. Que tal? Mira o piloto. Mira o piloto, carallo, como suda, mira, bota fume. Non é fume, Que é? que estaba cerrado o baño e mexei desde as escaleiras de arriba, igual lle mexei ao... Xa empezas cas túas comedias e aínda non despejamos, Pero bueno, non Venga. me vou enfadar. Porque Nada. para unha vez que organizas ti o viaxe, Sí, señor. Y vamos para lá ahora, para Canarias. Sí, Ahí señor. vamos, para Lanzarote, directo. Cuidado, tú me organicéis todo en Booking, collén os billetes, pero xa está feito, ahora xa está listo. Ai, Venga. Dios mío, que ganas teño de playa, de mojitos, co inverno que tuvemos, No. por favor. Pero ahora, Venga, allá vamos, Lanzarote. vamos para allá. A Lanzarote. Paco, ti estás seguro que este avión é o noso, non? Por qué? No, dijo, porque
van todos con gorros de lana pa Lanzarote, é un pouco raro, non? Xa. E este cos esquís? Sí. Chama a atención, verdad? Irás quedar ali ao Teide. O Teide en Tenerife. Bueno, pues entonces ao mellor van ao carnaval. Por eso van disfrazados. Que van ao carnaval, ah? Claro, ya está. Van ao Entroido, que é moi famoso en Canarias, en Lanzarote, entón van ao Entroido e van todos Pero disfrazados. si o Entroido xa pasou, agora ven Semana Santa. Pero en Canarias van por libre. Eles fan o que lles dá a gana, non que son indígenas. É verdade, é igual. Eles fan Entroido agora, cando lles dá a gana. Non me está Pero ainda así, se é o Entroido, non é raro que vayan todos disfrazados do mismo. Pois será unha excursión de xente que non é ben, o mellor eu que sei. Iban pa ali e pa lá, e van. Ti estás seguro que collestes ben o avión a Lanzarote, non? Sí, Lanzarote. Vale. Sí, claro que collín o avión a Lanzarote. Mira que é desconfiada tamén, me- Se vamos con esas así xa... É que é raro que vai todo o mundo así pa Lanzarote. Ou estamos nós locos ou están eles. Pero irán abrigados polo aire acondicionado do avión, ao mellor. Que poñen o aire acondicionado moi fuerte. Voume relajar. Ai, trouxecho do cuello. Trouxen o das cervicales. Dame o meu. Non, trouxen o meu. Vou poñer un pouco de música. A ver, tamén, dame o meu, os cascos. Eu trouxen o meu. Ah. Ai, mira pola ventanilla, si que es. Mira unha cousa. Que tempo fará ali cando cheguemos? Sabe usted máis ou menos? Estará bon tempo ali? Sí, Sí. as condicións meteorolóxicas. Vale. Sí. Que temperatura hai ahora mesmo ali cando cheguemos? Que temperatura vai haber máis ou menos? Entre 20 e 24 grados. Ah, vamos ben, entonces 24 grados, sí. Baixo cero. Grados, 24 grados baixo cero en Lanzarote. Joder, pois sí que hai cambio climático, sí. Porque este é o vuelo a Lanzarote, non? No. Como que a Lanzarote? Voamos a Helsinki, Finlandia. A Helsinki, Lanzarote. Non, Helsinki, Finlandia. Pasou algo. O sea que Helsinki, Finlandia. Helsinki arriba, sí. Mire, se pode ser, se non nada. Se lle pode dicir ao comandante que antes de ir a Finlandia nos deixa nós en Lanzarote. Se pode, senón tampouco pasa nada. Non hai que deixarnos no centro de Lanzarote, nun lado, nunha esquina. Señor, é que isto non é un autobús como dos enterros. Xa. Vale, aquí non facemos un servicio discrecional. Só imos a Helsinki. Sí. Paco, Que? ven acá. Vámonos! Que dixo a merdenta esta de Helsinki? No, de Helsinki que Helsinki... A mí outro Helsinki con Coca-Cola. Sí. Cortito de Helsinki, non me... Ai, no, Helsinki Ganas é... tiño de chajar á playa, Paco. Sí, E eu. O que ten que estar moi bonito nesta época é Helsinki, Finlandia. Finlandia ten que estar moi bonito en Que che Finlandia. acordou ahora a ti Finlandia? Porque me gustaría conocelo, porque en Semana Santa creo que é cando poñen os ovos os pingüinos. E me gustaría ver a un pingüino botando un ovo fora. Bueno, pois xa iremos por Navidad. Por Navidad é mellor época, ir alá e ver a Papá Noel. Xa. Ahora vamos pa a playa.
a beber mojitos e estar ali na auga. Ai, que gana teño, Dios. Calor fai máis en Helsinki que en Lanzarote. Pero que dis? Nas saunas, pero fai máis calor en Helsinki que en Lanzarote. Eu vamos a onde queira. Eu vamos a onde queira. Ahora, Helsinki ahora mismo hai unhas procesións. Pero os vuelos a Finlandia están carísimos, Pois mira, a ti vai salir o mismo precio o vuelo a Helsinki que o de Lanzarote. Tú mira o que te estou dicindo, Bueno, ahora xa está. Ahora imos para Lanzarote e íbamos para Lanzarote. Aparte... Bueno, iba a dar a sorpresa alá, pero xa non me aguanto. Levo preservativos, A idea lévala. Que sorpresa? Reservei un cuarto no mellor hotel da isla, unha noite, 1.400 euros. Outro Helsinki con Coca-Cola, por favor. Vai a volta. Arre, carallo, parece que non te alegras. No, sí que me alegro. Sí, hombre. Dixo eu, é unha sorpresa que che dou. Non che vai dicir nada, pero cando reservei o vuelo, estaba reservando o vuelo, deu-me un baixón de tensión criminal, caí ao suelo, vomitei, volvín a tragar o vómito, estuve fatal. Non habría booking, non habría, e un problema menor, pero houve un problema... Como que menor? Nada, unha tontería, un formalismo. Que armastes, Paco? Sí. A ver, Lanzarote, hai moitos Lanzarotes, non hai un. Non vai haber. Hai un en cada provincia. Que dis? Hai Lanzarote pa aquí, Lanzarote, hai Ballena, Cachalote... Lanzarote non hai máis ca un, está Sí, nas Canarias. sí, Estásme sí. poñendo negra. Sí. Bueno, Por favor, si me poden prestar un pouco de atención, temos un problema técnico e chegaremos con 45 minutos de retraso a Helsinki. Pero como que a Helsinki? Sí. Paco, como que a Helsinki? sí. A ver, en Helsinki tamén hai playa, Vas te estarme vacilando, non? Sí. Vamos ir a Lanzarote, esta era a sorpresa, vamos ir por Helsinki, das máis volta, pero é mellor carretera. Sabes, é mellor... Vamos a Helsinki. Non pode ser. Sí, pode ser, xe te digo que pode ser. Non pode ser, parece que foi Dios. Que pasou? Non sabes quen está en Helsinki. Pasando a Semana Santa. Que está pasando a Semana Santa en Helsinki tamén. Que? Miña nai. Se está túa mai, vamos levar un detalle a ver se rompe unha perna e queda ali...